Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Esterae, o tempo de entrevista de Correo Televisión, que tamén poden seguir, xa saben, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. A semana pasada comezábamos unha rolda de conversas cos representantes das forzas parlamentarias galegas, rolda que comezaba o voceiro do BNG, Francisco Jorquera. Hoxe recibimos o portavoz de AGE, de Alternativa Galega de Esquerda, Xosé Manuel Beiras. Señor Beiras, moitísimas grazas por aceptar a nosa invitación. Benvido unha vez máis a Correo Televisión. Sí, moitas gracias por o vosso convite unha vez máis. Que tal está a levar a volta ao Parlamento Galego, logo dese parón duns anos? Con dificultades. Bueno, por unha banda foi moi satisfactorio, non? Os resultados que se obtiveron, absolutamente sorprendentes, eu non contaba para nada con eles. Era unha operación moi arriscada, pero foi moi satisfactorio, saiu ben. E por outra banda, pois, comezar outra vez unha etapa a min resultaba moi complicado, porque me rememoraba moitas lembranzas que non eran precisamente gratas da última etapa no Parlamento. E logo, coas dificultades e as responsabilidades que tiñas de a aposta que se fixo polo electorado que nos votou, que é unha aposta moi rupturista, entre aspas, non? Moi diferente. E logo que un grupo parlamentar onde os membros todos dos 9 menos eu, ningún deles nin delas fora deputada. Por lo tanto, había que pasar un noviciado, unha especie de proceso de formación, e inmediatamente viña xa o debate dos orzamentos, todo ese procedimento que é o máis complexo, pero ben, estamos saindo adiante bastante ben. Está satisfeito, entón, non? De como vai a cousa? Do traballo do grupo, moito. A parte que hai unha enorme osmose, é dicir, é un grupo dunha coalición fundamentalmente con dous componentes, que é a Nova e a Esquerda Unida, pero calquera observador que nos vexa, que escoite, como falamos, como nas xuntazas do grupo, o que opina cada quen, non sabería decir quen é dunha, quen é doutra, quen é da Nova, quen é da Esquerda Unida. Hai unha grande osmose, a mí pareceme que eso está formando unha equipa moi coordinada, centrada no que era o programa, os eixos programáticos da alternativa que presentamos, que iso é importante. Ten vostede, entón, mellor sintonía cos seus actuais compañeiros da forza parlamentaria da que tiña con algúns dos compañeiros do BNG na súa etapa anterior no Parlamento? Na etapa anterior non quero falar máis, a verdade, non. Eu teño moi boa sintonía, sobre todo tendo en conta que non nos coñecíamos personalmente apenas, non? Incluso compañeiros ou compañeras que son da Nova, que son como Chelo ou como David ou Ourense, que son deputados, pois personalmente non tiñamos apenas máis relación que a de vernos en actos ou en asambleas, non? E teño unha gran sintonía e, sobre todo, coido que podo facer aquilo que eu quería, sobre todo, que é crear, contribuir a un labor didáctico e pedagóxico, non? Eu teño que transmitir o que poda transmitir, o que poda ter de patrimonio personal, para que se socialice, para que se faga colectivo, e para que contribúa a eso que nós chamamos a creación dunha nova cultura política, non só no traballo no seo da sociedade, senón tamén no traballo institucional. A veces podes resultar que resultamos estridentes, pero que eso non é máis que precisamente porque o que é convencional nas institucións, Cámara de Representantes actual, o que é convencional precisamente é aquilo que a xente dice xa está ben. Entón, se ven unha voz que fala de outra maneira, noutra tonalidade, noutro rexistro, con outra concepción, pois pode resultar estridente, pero en cambio a xente coido que entende mellor, non? Sintoniza mellor cos cidadanos, pero en fin, xa veremos. E de feito iso veuse, non? Tamén no resultado electoral. Durante a campaña electoral falouse moito da súa idade, non? E vostede mesmo dicía, é lóxico, non? Que sexa obxecto de debate, non? Pero sí que se lleve con forzas, non? E con ganas. Oxe menos porque ven con trancazo, hai que dicilo, non? Oxe non é o mellor día para falar diso, non? Pero en xeral. Non, vamos a ver, afortunadamente, pois, teño unhas enerxías coas que non contaba, pero eu sigo insistindo. O meu ciclo político está realmente rematado, porque está rematado o ciclo da miña xeración, porque estamos ao final dun ciclo histórico, incluso. Insisto neso, un ciclo histórico a nivel do sistema mundo,
a crise desencadeada e a gran depresión da que estamos marca ese final. A nivel da Unión Europea non é viable tal como está deseñada institucionalmente, con esa primacía de traballar para os poderes financeiros, todo supeditado a eso. Está esgotado a nivel de Estado. O réxime nacido da transición que tivo a súa función, a súa trayectoria, está esgotado, non dá máis de sí, pode durar por inercia, e ao ciclo autonómico tamén está, ademais é que dentro do propio Poder Central estás intentando destruir e reducir a cinzas o propio título, o octavo da Constitución, o réxime das autonomías. E eu formo parte dunha xeración que por lo tanto, aí rematou. E eu decía, bueno, pois sí, o que podo aportar, pois un epílogo, non? E eu estou nun epílogo. Entón, son moi consciente de que xa non só por edade, sino por o remate dun ciclo, a miña función fundamentalmente é facer como nas carreiras de relevos, non? Se sabes que nas carreiras de relevos, o corredor que leva o testigo e que vai ser relevado por outro, o outro salta antes de que o outro lle ceda o testigo, hasta que collen a velocidade, sincronízanse e entón é canto se lle pasa o testigo, non? Eso incluso fora o que eu pensara e pretendera facer dentro do BNG, na época en que, a respecto de Quintana, e non puido ser porque non se entendeu. Bueno, pero eu, polo tanto, son moi consciente de que teño un tempo, un horizonte moi limitado. Polo tanto, o fundamental é que eu poda facer o traballo que se socialice, que se forme unha equipa, no caso concretamente da AGI, polo tanto do grupo parlamentar, e que iso sexa un motor que retroalimente por unha banda, tanto a dinámica de Anova, que é moi importante que eso se consolide, que se amplíe, etcétera, etcétera, como a dinámica, por suposto, de Esquerda Unida, que haxa unha conexión tamén entre as dous, e que tamén, sobre todo, retroalimente a dinámica da cidadanía activa, da cidadanía que se indigna, da cidadanía que reclama, que protesta e que presenta alternativas que se les di sistemáticamente dentro do poder que non son viables, como acaba de pasar, bueno, co debate da iniciativa legislativa popular sobre a sanidade, que foi, bueno, foi un desplante por parte da maioría do PP, do goberno, incluso nas formas de ni siquiera estar presente hasta a última hora a Consellería de Sanidade, etc. E todo eso é o que nós queremos contribuir a cambiar. Sabemos que só podemos aportar unha contribución. Somos 9 personas nun conxunto de 75, non? En un Parlamento que está moi reconvertido nunha especie de cuartel, como cando era neno, e vivíamos alá enfrente, e víamos por mañá os soldaditos izar a bandeira, tocar as cornetas, e a min volveme esas imaxes agora porque este Parlamento, francamente, non é o Parlamento que debería ser. Este Parlamento en algún momento foi? Eu creo que tuve unha etapa bastante boa. A etapa, por exemplo, eu podo falar personalmente, por experiencia persoal, da segunda legislatura, non da primeira. A primeira do 81, cando empezou a autonomía, 85. Do 85 ao 89, non? Que é a legislatura en que ainda estaba de presidente Albor e que despois houve unha moción de censura e pasou o goberno tripartito con Laxe como presidente, non? Bueno, era un parlamento moito máis aberto, moito máis dialogante, os debates eran máis vivos, había moita máis liberdade de expresión, non había corsés. E mesmo as primeira legislatura despois de Fraga, hasta que se cambiou, precisamente con maioría estricta do PP, con Fraga, cambiouse o regulamento da Cámara, a lei, e xa empezaron a poñerse corsés. Que foi cando me sancionaron a min, e me privaron dos meus dereitos, Vitorino Núñez, durante 2 meses cruciais, precisamente porque eu me enfrentaba abertamente a ese recorte xa primeiro, non? E que logo gañei no Tribunal Constitucional, contra o pronóstico, pero xa gañei no Tribunal Constitucional, pero mal estaba feito. Bueno, quero decir que este Parlamento tivo etapas e logo, cando apoxeu do BNG, dáballe moito dinamismo. Había debates moi fortes e había un grupo importante de xente moi boa, en conxunto, con niveles moi altos, e xa sendo a segunda forza da Cámara, que lo era, foi unha etapa moi interesante, a pesar de que xa había máis restriccións, pero de agora cambiou enormemente. Eu atópame con cousas que me sorprenden, pero que non me os falar porque non vale a pena perder o tempo con eses detalles. Fala vostede de Manuel Fraga, que PPDG lle gusta máis? Se ten que elixir, se eu o poño, pois eso, en que ten que elixir. Ese PPDG co que chegou a ser presidente da Xunta durante case 16 anos ou o PPDG de Alberto Núñez Feijóo, que é home de moda no Partido Popular? A pregunta debería ser máis ben, por menos formularia, que PPDG me disgusta menos? Pois como queira. Ten clara a resposta. Menos o anterior. Disgustalle menos o anterior. Tiña un certo nivel, había unha política, un sentido de Estado, que eu non compartía.
Fraga era un home integralmente fascista no sentido propio, non insultante, igual que se un marxista pode ser dicir un fascista, verdad? É unha ideoloxía, era un home do fascismo, e sempre o foi íntegramente, no fondo, sí, pero tiña sentido de Estado, tiña unha inteligencia política moi reaccionaria, no fondo, pero eu nunca despreciei o enemigo, esa táctica, creo que cando eu fixen a mili, que ainda había que facer a mili, hai moitos anos, no tempo do franquismo, ironizábamos coas clases de estrategia que nos daban no cuartel, decíamos, o principio básico da estrategia do exército español que el enemigo é idiota. Bueno, eu nunca apliquei eso na política, ao contrario. Pero había un sentido de Estado, había unha experiencia de sentido de Estado. Isto nada. Isto é unha especie de como te diría, de deputación supraprovincial. Asumiron confinarse en labores fundamentalmente ou casi exclusivamente administrativas, decisións políticas para empezar, e as institucións, os contidos políticos das institucións están reducidos prácticamente a cero, son unha especie de fielato. San Caetano un fielato no tráfico de decisións e de intereses políticos, é francamente deleznable. Por iso lle chamo brigada de demolicións. Fraga non asumiría. Fraga tiña demasiado orgullo, e mesmo soberbia, pero orgullo non, vaidade. Non estaría disposto a asumir ese papel. El fixo un papel de enviado con un virreinato nunha colonia para poñela, para amansala, e poñela ao servicio do Estado. Pero de outra maneira, había unha estrategia de Estado, aquí non hai nada de nada, non hai nada, é unha cousa lamentable, pareceme penoso, non? É casi unha vergoña para o país, para Galicia, non? Que é unha nación, en definitiva, un pobo con identidade propia, é unha vergoña, francamente deprimente. No seu discurso de investidura, Núñez Feijóo dicía que sería bo chegar a pactos ca oposición, bueno, falaba de 8 puntos, por exemplo, pois, o financiamento autonómico, a blindaxe de servizos públicos. Vostede non o ve posible, imagino. Teñen oportunidade, por exemplo, aceptar as emendas de totalidade que nos facemos, non a de devolución, pero as emendas destes orzamentos onde se establecen, facemos propostas que dentro do marco legal elevan o nivel dos ingresos mediante utilización de resortes tributarios que ten autonomía e que non están utilizados, co cual aumentas os ingresos, como non te pasas elevas o teito, que o pode facer o propio Parlamento, dos orzamentos, e entonces ese suplemento podes destinarlo, como decimos nós, pois, por exemplo, pois fundamentalmente a paliar os recortes no ensino, na sanidade, etc. Date conta de que estes orzamentos recortan máis de 600 millóns de euros, poñamos así, cifras aproximadamente, prácticamente 300 a mitad son recortes na sanidade do ensino. Eso é absolutamente traballar contra os ciudadanos. Bueno, pois, eso, nós facemos unha proposta que se pode, que aumenta, pois, 150 millóns por un lado, despois outra que podemos elevar incluso o endeudamento, porque parece que os pensadores máis serios en ciencias sociais e en economía, os economistas a nivel mundial, premios Nobel non marxistas, leninistas, nin revolucionarios, rupturistas, reformistas, ¿no? Como Stiglitz, como Paul Krugman, a todos os que impuxeron a cousa ese de que o déficit hai que acabar co déficit, hai que acabar co déficit, chamanlles de déficit hawks, os falcóns do déficit, os miñatos, os falcóns, non, do déficit. E din que son animalada, porque a cuestión está en para que empregas ti o endeudamento que fai o sector público. Se empregas para enxendrar unha inxección de recursos financieros, de ingresos á cidadanía en sectores que isto podan, por lo tanto, reactivar a demanda, tiras da economía para arriba. Bueno, pois no Estado español, actualmente, o déficit para a Administración Central do Estado está aceptado agora xa hasta un 4,5% do PIB, non? A autonomía galega asume, non sei se se impón realmente o que non quixo negociar, 0,7%. Entón, podes ti aumentar sempre que o destines. A que? A formación de capital social básico, por exemplo. Non podes endebedarte para gastos correntes, menos ainda para gastos suntuarios, para tirar os cartos, non? Pero si, en cambio, por exemplo, para un plan de
avance, por exemplo, na infraestructura da sanidade, de centros de saúde, de centros sociais, no ensino, etc. Quero dicir que aí teño unha ocasión de consensuar, pero vou rematar, pero digoche unha cousa. No primeiro pleno ordinario que se fixo, no mes de decembro, o único que se fixo ordinario hasta agora, bueno, o PP rexeitou absolutamente todas as iniciativas da oposición. E incluso houve un detalle absolutamente increíble. Había na orde do día a proposta de formación dunha comisión de investigación sobre todo a cuestión das caixas de aforros, os dirixentes das caixas, o fiasco das caixas. Ben. E había unha iniciativa, unha proposta do PP e unha proposta do PSOE. Bueno, cando se votou a do PP, votamos todos a favor. Cando veo do PSOE, o PP votou en contra, co cual eliminou. Entón, se nin siquiera, cando a oposición vai e di, moi ben, estamos de acordo con esa iniciativa, é a vosa, pero votámosla a favor. Agora, ven a da oposición, por que non a votas tamén a favor? Ah, non. Maioría absoluta, en contra e eliminada. E a excusa era, é que se non habería dos comisións. Mentira, porque logo a mesa e a xunta por poderes, porque hai dúas iniciativas aprobadas, consolidámonos nunha sola comisión. Bueno, por lo tanto, é mentira. Eso de falar de que buscan o consenso é absolutamente mentira. E iso é máis grave, mentir sistemáticamente, embuste sistemático, é unha cousa que a mí me indigna, e indigna moita xente. Dende o Partido Popular tamén se acusa a AGE precisamente de facer un discurso moi radical, non? Eu non sei se vostede cree que o que queren os seus votantes, que sexa vostede a voz dos cabreados, así entre aspas. Cree que realmente é o que queren? Pero vamos a ver, pode haber un discurso máis radical, entre aspas, radical nese sentido que queren daler, non. Unha cousa é ser radical no sentido que vais a raíz das cousas, e a outra cousa é radical no sentido de ser extremista, ou de ser sectario, etc. Hai algo máis radical que facer unha política que conscientemente condena os cidadáns a miseria para pagarlle a débeda aos estafadores que procuraron crise. Hai algo máis radicalismo que eso? E de pecharse en banda, e de coller os orzamentos e de moucalos para pagar os intereses e a débeda aos señores que provocaron a crise. Hai algo máis radical, entre aspas, que esa, algo máis sectario que eso. Entón, se llama radical, simplemente porque un vai e di a verdade, porque un vai ás raíz das cousas, porque un expresa o que a cidadanía máis agredida quixera expresar no Parlamento e non pode. Ao mellor, primeiro, porque eles non poden estar ali, para eso hai representantes. E tamén porque os representantes das outras forzas políticas, esa cidadanía, ao mellor, considera que non nos están expresando o que eles queren, por eso nos votaron a nós. Entón, é ser radical ou ser leal cos cidadáns que te votaron. E expresalo sin tapuxos. Ou é que hai que guardar as formas parlamentarias, versallescas, eso dos criterios de urbanidade, aínda que con todo eso resulte que todo quede desluído unha especie de miserables xogos florais sin calidade literaria, ou unha especie de esgrima en salón de ensaios para as Olimpíadas, e naturalmente coas puntas embotadas. Francamente, a min non me veñan con esas lerias, porque nos anos 80 e nos principios 90 de min decíase de todo, que eu era terrorista, que eu estaba en connivencia co terrorismo, que eu decía animaladas, e a xente que apoiaba o BNG, que estaba en ascenso daquela, cando eu saía da Cámara, a xente do común, decíame, señor Beiras, ainda hai que dar máis caña. Eu non digo que haxa que dar caña porque sí, pero o que non pode ser é que non se exerza a capacidade de indignación cando o que ocurre resulta indignante. Falaba vostede dos poderes financeiros, falemos do futuro de Nova Galicia Banco, non? Estes non días... Non ten, vostede ten claro non que non existe. ten. Máis que un nome. O que me parece que é un desastre consecuencia daquilo que algúns, polo menos, denunciamos en moito tempo. Denunciamos en moito tempo. E avisamos. Mira, non me gusta facer así de vello profesor que empeza a contar as historias como os nosos avós contaban hasta a guerra de Cuba, algúns, porque eran os bisavós, algún que ainda coñecimos vivos. Non, pero de todas maneiras. En 1995, gobernando Fraga, con a maioría do PP, chega ao Parlamento un proxecto de lei de reforma da lei de caixas. Con arreglo ao Estatuto de Galiza e á Constitución, polo tanto, o Parlamento de Galicia ten competencia exclusiva en caixas.
na legislación sobre as caixas, sempre dentro do marco da legislación básica do Estado, leis orgánicas, exclusiva, moi ben. Había a lei do 85, no 95 entra un proxecto de lei de reforma. Ese debate durou 6 meses. A lei reformada do 86 saliu no ano, na primavera, mes de maio, coido, do ano 96. Ben, durante ese debate, eu, como portavoz do BNG, e están os documentos aí, están os diarios de sesións, avisamos, advertimos dos perigos que xa entrañaban cousas que están a fazer competer as cotas participativas. De aí ven. Por deturpación, eso sí, pero de aí ven das cotas participativas as preferentes famosas, de acordo? Bueno, avisamos de que se estaban facendo operacións cara á bancarización das caixas. Avisamos de que todo o que se pretendía por parte do sistema bancario é que a cuota de mercado inmensa que tiñan as caixas de aforro populares que pudese volver a ser engolida polos bancos. Avisamos, ano 96. E conseguimos meter unha disposición, unha norma na lei que creaba unha sección na Consellería de Economía e Facenda dedicada exclusivamente a controlar e facer o seguimento do cumprimento das normas polas caixas. Que fixo os gobernos sucesivos esa sección? Esa sección desaparece na reforma das caixas do 2009, na última que meteron. E cando empezou, reventou a crise e apareceron os buratos negros, etc., etc., algúns como a min, dixemos, a fusión non resolve nada. Hai unha caixa que é máis salvable que a Caixa Sur. Estaba en mellores condicións ou menos malas, e a outra non. Se facemos unha transfusión de sangue, morren as dúas. Isto non ten solución. E ademais, fixeron unha reforma da lei das caixas últimamente para meter incluso a representación do Parlamento. Foron cortinas de fume. O proceso e aparente. O que había era que plantarse frente ao FLOP, frente ás normas ditadas a partir do Banco de España por un individuo que é reo de traición, o Mafo, como lle chamaban, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, estive utilizando o seu posto de dirección do Banco de España para traballar non para o Estado, que é un banco de Estado, son para traballar para os intereses dos financeiros e dos especuladores. Bueno, e había que enfrentarse con eso, non o fixeron. E, en cambio, foron a pola fusión, fixeron unha auditoría que decía que maravilloso que a fusión iba a durar non sei canto tempo. Esa auditoría non a coñecemos aínda. O goberno de Núñez Feijóo non deu informe desa auditoría aínda ni sequera ao Parlamento de Galicia. Eses auditores tiñan que estar denunciados porque unha de dúas, ou por delincuentes, por mentir, facer unha auditoría que daba resultados falsos, decían que se resolvían as cousas, daban non sei cantos anos de vida, ou por ignorancia ou por incompetencia. Non. Entón, a consecuencia foi o que estamos. Resulta que hai un sector que intenta salvar iso, castellano, etc., que implica con capital, con operacións de capital, convírtese en Nova Galiza Banco, e agora resulta que xa anulado. É o do FROP. E que a farán? Vendelo por €1, como se di, como pasou con outras entidades, e ainda que non sexa por €1, pasarlo a algunha entidade bancaria previa, un saneamento, non a favor da xente que padeceu as consecuencias, como as preferentes ou así, sino un saneamento para que reciben boas condicións. E todo o que significan os cidadáns galegos, como nós mesmos, que temos contas, depósitos aí, pasamos a ser devorados por unha entidade que está aí a espreita para facerse co asunto. E perdes o único instrumento que tiña a política crediticia e financeira a Xunta de Galicia e o Goberno galego na autonomía. É un delito de lesa patria, é un delito de lesa sociedade, é unha conducta, no fondo, delictiva, porque non se pode decir que ou non sabían, entón teñan que dimitir no seu momento, porque non serán capaces de afrontar o problema, ou realmente fíxose dun xeito que se sabía a onde se iba. E, por tanto, engañaron a toda a xente. Vostede está tamén moi sensibilizado co problema que teñen os afectados polas participacións preferentes. Como non vou estar? E tense sumado tamén as súas accións de protesta. E o propio fiscal, xefe do Tribunal Superior de Xusticia, do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, o fiscal xefe, como explicou na súa comparecencia no Parlamento, que anualmente ten que comparecer, e compareceu hai unhas semanas, explicou as iniciativas que tomaron. E hai unha causa pendiente de sentencia incoada pola Fiscalía
amparándose ou utilizándose por delitos contra as normas, o incumprimento das normas de protección dos consumidores. E iso está aí en marcha, pero en cambio o goberno galego non quere saber nada do asunto. E o que non se pode facer é criminalizar aos que protestan. Vamos a ver, se un señor dice que había que pegarle 4 tiros, pero vamos a ver, cantas veces se di eso nunha conversa normal entre xente do povo? Había que darlle unha hostia, non? Bueno, moi ben, pero... Últimamente moito, con todos os casos de corrupción que estamos coñecendo. Claro, e o que pasa é que a xente que estaba en situación límite, eu vin personas á borde dun infarto. Había unha rapaza ali no Parlamento cando que logo se dixo Beiras ausentouse do pleno. Os medios, ou algúns medios. Díxose, efectivamente. Beiras, ante o que estaba ocurrindo, a resposta indignante do novo conselleiro de Economía no tema esa, coas persoas que estaban arriba, membros dos colectivos dos prexudicados preferentes, Beiras saliu para ir onde eles, porque os estaban desaloxando demais. E eu vin casos, formas, situacións patéticas de persoas que estaban a piques de darlle un síntoma, eso non importa nada. Beiras non se asentou por desprecio ao Parlamento. Beiras foi onde a xente que estaba padecendo, como fixen toda a vida. Toda a vida na política. Para eso estive na política, non estive para gañar cartos. Outro asunto de actualidade, a política, os políticos e a corrupción son para os cidadáns un dos principais problemas que temos. Estes días asistimos, como dicía, a moitas noticias sobre presunta corrupción. Aí está a Operación Pokémon, aí está a querela contra José Luis Baltar, aí están as investigacións sobre as contas en Suiza, ou presuntas contas en Suiza, de Artur Mas, da familia Pujol, e máis recentemente o caso Bárcenas, esa cantidad de millóns de euros fora, presuntamente, que poden ter a lo mellor algunha presunta relación co financiamento ilegal dun partido. En fin, hoxe Partido Popular, está claro, sí. Hoxe dicía Esperanza Aguirre... non é o único, está claro que a corrupción non é só dunha forza política. O que pasa é que hai, o colmo é cando hai unha forza política que denuncia, presume, resulta de corrupción, porque Bárcenas que era o tesoureiro, o responsable de finanzas do Partido Popular con Mariano Rajoy. Xa. E a mí o que me recorda o caso Naseiro no cando Fraga era presidente do Partido Popular, a nivel de Estado. E aquel caso Naseiro botouse de terra. Despois, que pasou co caso Camps, etc., en que acabou? Entonces, cando a magistratura opera ante casos de corrupción, realmente coartando aos xuíces que teñen o coraxe de sacar adiante as cousas, os fiscais que teñen o coraxe, e os desacredita, ou impide, ou os denuncia porque puxeron escoitas ilegais para acabar coa historia e logo acaba botando terra, o que está é incentivando que volva a haber corrupción, cada vez máis corrupción. E entón, o que está corrompido é o réxime político. Non son individuos. Non hai corrupción, non pode haber corrupción frecuente na clase política de individuos se a clase política non forma parte dun réxime que está podre. E que, ademais, hai moita podremia na sociedade. É dicir, aos políticos, cando alguén acepta cazo, é un corrupto. Pero nunca se sabe, casi nunca se sabe, quen lle dá o cazo para obter o favor. E iso, polo visto, non é corruptor nin corrompido. E iso casi nunca sale, nin pasa nada. Entón, iso que conduce é algo moi grave, que é a que en lugar de atallar o asunto, de sanear a política, de recuperar a salubridade normal que debe ter a política institucional, o que conduce simplemente ao desprestixio total, a que os cidadáns non crean na política, e iso é o caldo de cultivo para o fascismo, iso é o caldo de cultivo para o caudillismo, para os populismos que conducen, xa se sabe, a donde conducense a onde conduciron no primeiro tercio do século XX e onde están conducindo outras partes do planeta. Outro asunto do que se vai falar este ano é desa reducción de deputados que pretende levar adiante o PPDG na Cámara Galega, non entraría en vigor agora, senón despois das vindeiras eleccións autonómicas. Están tamén os plans de Rajoy de recortar concelleiros e limitar salarios de alcaldes. Vostede ten dito que hai que suprimir privilexios da clase política, entón o mellor aí pode estar un pouco de acordo con esas liñas de actuación. Absoluto, en desacordo total, absoluto. Porque vamos a ver, eles o que pasa é que xa teñen as cámaras representantes, ou seña, por lo tanto, aos distintos niveis, os parlamentos, tamén a cámara de representantes a nivel municipal, que é a administración local, que son os concellos, que son os plenos dos concellos,
xa os teñen cada vez máis reducidos a unha función puramente ornamental. O Parlamento de Galicia hoxe non pinta nada. O Parlamento de Galicia, que é o que inviste, é o que é elexido directamente polos cidadáns, os deputados e deputadas. E é o que lle dá un poder ao xefe do Executivo, escolle e inviste un presidente da Xunta, está completamente supeditado ao que se deciden de presidencia da Xunta. Ao revés, é unha inversión dos roles. O seña o modelo famoso da separación de poderes, liberal, etc. Estes predícano, pero invírteno, sobre todo cando hai unha maioría absoluta. Bueno, por riba de que está convertido así, están coa historia de que hai que aforrar cartos. Que hai que aforrar cartos? Vamos a ver, isto, en que hai que aforrar cartos? Colle as contas dos orzamentos, por exemplo, para o personal de libre designación da presidencia da Xunta e da Consellería de Presidencia e comparo con que son os cartos que pretenden aforrar no Parlamento, por exemplo, coa reducción das asignacións para o funcionamento do Parlamento. Xa está. Por que reducen cartos reducindo os escanos? Eso todo é unha pura falacia. O que queren é convertir, centralizar e cada vez facer un sistema de unha oligarquía dictatorial, unha especie de directorio que ocupa o poder central do Estado e a través dos fíos controla todo o demais e o demais son elementos decorativos. E eu douche dúas probas. Se queren facer eso realmente por reducir os costes do Parlamento, reducir o número de escanos, que o fagan, pero suprimindo da lei electoral o funcionamento da regla chamada de D'Hondt, que é esa regla que privilexia os partidos máis grandes. É dicir, nós temos un sistema, constitucionalmente, un sistema electoral proporcional. Bueno, por lo tanto, pois, proporcionalidade estricta significa que unha forza que saca o 10% dos votos debería ter o 10% dos escanos. Non, non é así. Porque a regla de D'Hondt corrixe eso para que, por exemplo, nós temos neste momento 9 deputados. Cada deputado, se divides o número de votos que tivemos por número de escanos, cada deputado significou 20 e tantos mil votos, 23.000 máis ou menos. O PP ten 41 diputados. Se divides os votos do PP polos 41, salen ya 15.000. O seña que con 15.000 votos, con a regla de D'Hondt, o PP ten un diputado. Nós necesitamos 23.000. De acordo? Se chega a prosperar a proposta que fixéramos nós inicialmente no Brán, dunha gran frente, e, por exemplo, fósemos os que fomos para a AGE, e máis, ou, por exemplo, o BNG, xa non digo máis, automáticamente, en vez de ter 9 máis 7, que son 16, teríamos 20 e tantos. Por lo tanto, bueno, pues supriman eso, que é unha deformación do sistema proporcional. Restablece o sistema proporcional. Si restablece o sistema proporcional, se elimina a regla de D'Hondt e quere suprimir escanos, poderemos ter un debate sobre que sentido ten reducir escanos no plano político que dixen antes. Pero, en cambio, eu non tería unha oposición total, porque non deformaría máis a composición do Parlamento, mentras que se reduce escanos e sigue coa regla de D'Hondt, pois entón, evidentemente, aínda resulta máis favorecido quen vaya compacto unido polos intereses dos garbanzos e non diferenciado por posicións ideolóxicas distintas. É o de sempre. Estamos xa chegando... O cual te estás cargando realmente a democracia representativa. E estás aínda agravando máis a crise de confianza dos cidadáns máis conscientes, dos cidadáns activos, etc., da crise de confianza das institucións políticas. Entón, se queren remar a favor do remate deste réxime, dunha creda democrática, como queremos nós, para cambiar este réxime político, que xa non, que hai que reformalo a fondo. Se queren remar a favor deso, dentro da súa oposición, que o fagan, verán as consecuencias en canto á indignación da xente. E a última, porque non temos tempo para máis, ainda que me quedan moitas cuestións no tinteiro que deixaremos para unha vindeira entrevista. Dicía vostede que AGE ten vocación... Eso significa que pode haber unha vindeira. Pode haber, espero que haxa. Sempre que o convidamos sempre veu, tamén teño que dicilo. Bueno, dicía vostede que ten AGE vocación de permanencia e ganas de seguir, que hai boa sintonía. Eu pregúntolle, bueno, que lle preguntamos sempre aos xornalistas, é posible a unidade do nacionalismo? É posible. E que ten que pasar? No nacionalismo, por lo menos, no nacionalismo progresista e emancipador. Porque tamén esa cliché de que o nacionalismo sempre é
Non, o nacionalismo propiamente dito sempre é emancipador, pero hai formas de nacionalismo reaccionario, conservador, patrioteiro, que se chama chauvinismo, que se presenta como nacionalismo, non é de verdad, e ese non vale. O nacionalismo emancipador, o nacionalismo se asume o que é a esquerda social, hoxe que é a inmensa maioría, non? Eso, cando se fala do 1% dos máis ricos concentran todo, poñamos, a gran maioría social hoxe ten un inimigo común, e por eso intentan dividila dende a dereita e dende os poderes, non? Fraccionalos, que nos enfrentemos, nos deamos de lavazadas uns cos outros, non? Bueno, pois o nacionalismo emancipador sí que pode ter unha unidade, sempre que sexa unha unidade de acción na diversidade. Porque o que non pode ser é que se o nacionalismo se define porque é a opción que considera que o seu povo é unha nación, que ten dereitos como tal nación, que debe ter exercicio da soberanía política nacional. Bueno, pero logo, en cambio, o espectro social é bastante diverso, non é o mesmo en que entende como se pode realizar eso que a xente mariñeira ou a xente labrega, que a xente das clases medias ou que a xente que son en empresariado autóctono, pero xa de certo nivel, non é o mesmo. Entón, evidentemente, hai prismas diferentes e logo tamén hai prismas ideolóxicos distintos en canto como se consigue chegar a eses obxectivos, aínda que se sexa, por exemplo, da mesma clase social, de acordo? Sí. Senón non habería distintos sindicatos obreiros ou non habería distintas forzas de esquerda propiamente ditas, né? Bueno, entón, a unidade ten que ser a unidade a base de que hai unha diversidade e se pode lograr unha unidade de acción. En que? Pois esos son as fórmulas que habería que buscar. Pero neste momento ese non é o problema. Neste momento o problema é precisamente coordinar, en todo caso, a acción, tanto na sociedade civil, na sociedade, onde están os problemas realmente, onde a xente padece os problemas, coordinar as accións das distintas organizacións do nacionalismo e da esquerda, aínda que non sexa nacionalista, pero que asuma, que sí, que respete e asuma que Galicia é unha nación, como é o caso de Esquerda Unida, e coordinar eso, e tamén na acción institucional, no Parlamento. Eso sería o fenomenal. E cree vostede que se verán pasos próximamente nese sentido? Non teño a bola de cristal, nos estamos facendo ofrecementos a vostede lle gustaría? A mí o que me gustaría é que este povo pudese exercer a dignidade dunha vez e impedir que nos reduzan a condición de escravos ou de servos, que están facendo cos traballadores con vos mesmos. É que cando unha empresa, pois, por as situacións que sexa, con dificultades, aceptémolo, pero que lle fai pagar os custes á xente do traballo, e que lle din hai un ERE que pode botar a mitad da rúa, si hai, en vez de ese ERE, se fai un ERE máis suave, que non sei que, a xente se sinta libre de dicir, virgencita que quede como estaba. Eu comprendo esa situación, pero hai que acabar con eso, porque senón non se pode nunca exercer como cidadán, na condición de cada quen, nos teus dereitos sociais, nos teus dereitos materiais, nos teus dereitos económicos, nos teus dereitos culturais, nos teus dereitos educativos, nos dereitos sanitarios, que nos están convertindo en servos. Eso que me gustaría é que, por lo tanto, florecese o que é a Galiza profunda, non? A Galiza profunda no sentido propio, o que está no seo da xente, individual e colectivamente, e que está aí. Pero, bueno, levo toda a vida pelexando a meu xeito por eso, non importa se eu non chego a ver eso, porque vai ocurrir. Vai ocurrir algún día. Vai ocurrir algún día. A historia vai para adiante, a historia dá moitas voltas, pero vai para adiante. E os que reman e bombardean contra a historia están condenados, porque ademais serán descalificados por a historia. Aparecerán as notas de pé de páxina dicindo había este individuo que era un gilipollas e que ademais foi un tipo que esmagou a xente. E non hai máis que ler os libros de historia, e xa se ve como está, a non ser que fosen feitos polos propios fachas. Calquera diría que viña vostede con trancazo, que chegou baixo de ánimo, pero levantou-no durante a entrevista. Sigo con trancazo, pero a cabeza liberas un pouco do trancazo. Hai algo de brétema a veces, pero nada máis. Temos lo que deixar aquí, dicía eu, hai moitos asuntos que nos quedaron por falar, pero será xa noutra ocasión. Moitísimas grazas por estar connosco. Grazas a todos por seguir un día máis o Estelae, que volve dentro de 7 días cun novo protagonista da actualidade.